Axentes da Policía Local de Lugo, Monforte, Fonsagrada e Vilalba acudiron este venres ao Pazo de San Marcos para recoller os diplomas dun curso incluído no Plan Agrupado de Formación Continua da Deputación. O presidente da institución provincial e o alcalde de Lugo felicitaron os 18 efectivos que completaron a acción formativa sobre manexo de arma, tiro de baixa luminosidade e reacción sanitaria táctica como primeiro interviniente. Por estar actualizados en protocolos de primeira actuación, sobre todo en tema de uso de torniquetes, que é clave, e manejo de armas en espacios cerrados. José Tomé e Miguel Fernández coincidiron en enxalzar o labor das policías locais que se reflicte na valoración que fai a cidadanía do servizo público que prestan nos seus municipios. O importante é que sirva para a vosa función, para a vosa formación e, sobre todo, para o servicio público, que, ao final, como servidores públicos que somos, pois é o importante, non? Que os ciudadanos perciban que a labor, neste caso da Policía Local, como se fora de calquer outro servicio da Administración, pois é útil. Eu sei que a percepción dos ciudadanos de Lugo da Policía Local é óptima, é moi boa, porque se está facendo un gran traballo, non? Somos unha cidade, e así o testigo en todos os datos, moi segura, fomoslo desde hai tempo, seguimoslo sendo, e iso é gracias ao traballo do conxunto dos corpos e forzas de seguridade, pero moi especialmente da Policía Local. A acción formativa de 24 horas lectivas conta coa habilitación e acreditación da Academia Galega de Seguridade, o que facilita a mobilidade dos axentes.